Hola amigas e amigos, estou aquí para presentarvos o que vai a ser un curso virtual ou unha escola de pandeireta virtual. O porqué é porque moitas e moitos de vos pedístesme materiais para empezar a tocar a pandeireta prácticamente de cero. E iso é o que vou a facer. Intentar aprendervos a tocar este maravilloso instrumento dende cero. Así que as que non sabedes tocar poderedes aprender dende o principio, e as que xa sabedes tocar pois quizáis teñades que desaprender e corrixir algunhas cousas. Non pretende esta escola en ningún caso ser competencia de nada, e máis, eu convídovos a que vos acheguedes á asociación máis próxima, ao grupo de pandeireteiras que vos quede máis perto da casa, ou simplemente a algún grupo de amigas e amigos que se xuntan para tocar este maravilloso instrumento. E nada máis, ireivos dando consellos e iremos traballando pouco a pouco. Se vos presta, podedes nos seguir nesta canle de YouTube. Iremos acompañando cada tutorial con unha pequeniña peza daquelas que eu fun recollendo durante 20 anos, dende finais dos 80, para que vos poidades ir aumentando o voso repertorio na vosa agrupación, no voso centro galego, no voso grupo de folk ou de música tradicional, ou para cantar cos vosos amigos nunha foliada. Cantaremos unha copliña ou dúas e acompañaremos tamén estas melodías dun texto con unhas cuantas coplas para que poidades descargar dende a nosa propia páxina, dende xavierdiaz.com, e poder descantar, bueno, pois todas estas melodías que queirades. Vou vos cantar unha moi sinxela, moi faciliña, as primeiras serán un poquinho máis fáciles, que eu gravei xa hai moitos anos nun lugar chamado A Illa, en Freixeiro, Santa Comba. Moi sencilliño e moi faciliño para aprenderlo a quen está empezando a tocar a pandeireta. A subía polo can, que estaba na miña horta comendo nunha mazán. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Axúdame, Abelino, eu a ti ben te axudaba. Axúdame, Abelino, a facer a foliada. Ai la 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 la, ai la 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 la, ai la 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 la. Ai la la, ai la la, ai la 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 la. Rapaza, miña rapaza, o cariño que che teño na vida miña me pasa. Ai la la, ai la la, ai la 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 la.